Dios mío. Bueno, para unha madre é moi triste verse así. É triste verse así, pero é o que Bueno, hai. é triste verse así, pero como estará Berto Romero? Se estamos nos así, como estará Berto Romero? Alberto, por favor. Eu digo polo tema da... Poñemos as gafas e... Estou falando do nené. Sí, pero Do nené. Perdonen, están grabando ahora. Hola, ei, sí, va. Están grabando. Sí, vale. Poñemos as gafas e o fuciño porque gustaríanos permanecer no anonimato. Permanecer no ostracismo. Sí, permanecer. Pa que... despois pinceladas a cara. Pois nada, ponto quitámolas. Pincela, non? Bueno. No, eu estou máis feo, non? Estou mellor así. Quita, Eu vou aguantar así, no. Despois se nos tapan, xa está. Aí. Bueno, eu creo que, a ver, O chaval marchou da casa... Canto hai que marchou o chaval da casa? é lei de vida, non? Bueno, Chegou un sí, momento que é o lei de paxariño voa fora do niño, Sí. pero... Xa cajaba fora do niño, pero agora voa fora do Sí. niño. Pero Estábanos bueno, cajando no bidé. Pero que lle pa faz? unha nai sempre- Son adolescentes, que queres? Que queres? Alberto, por favor, é que non pares, Son adolescentes. Pero para unha madre sempre é triste, non ter un fillo na casa, iso é Sí. unha tristeza. Ahora non está na casa, o mellor anda por aí, o chaval. Pero bueno, igual está ben. Igual se liou con Esther Esteves. Digo, con Esther Esteves. Con Esther Expósito. Bueno, ou con Esther Esteves, quero dicir. Bueno, de non verdade, sei. xa estás esbardallando. Isto despois cortádelo, vale? Todo o que dixo ao meu marido podedelo cortar, como con Luis Zaera. Sí. Vale. Dixéronos que nas películas de Zaera grava 8 veces o que sale ali. 8 veces máis. Pero vanlle quitando, hasta que queda o máis fino. Sí. Pero bueno. O chaval marchou da casa. Quedache un pouco de pena, pero bueno, ten que ser así, lei de vida. É moi pistolero. Un día con unha, outro día con outra. Saleu a nai. A nai tamén... Que vas falar? A nai era pistolera, pero por fin se quitou das orquestas. Que dis? E en canto se quitou das orquestas xa nos dou moita melloría. Que faz, home, por favor? Que fai o noso nené solo nun piso, Dios mío? E aparte dixoche unha cousa, co unido que estaba ele a súa abuela. Eso sí, Pero esa é culpa de túa nai. Súa avoa tiña o consentido, facía todo ao chaval, e a abuela come daqui, frita daqui. Cociñáballe todo o que frito un ovo, quería. frito unha costilleta, Aqueláballe a roupa frito unha toda. camisa, frito unha camisa. Dáballe por seus vicios, frito un calcetín, dáballe pa todo, estaba moi fago unido un a plato súa de abuela. requesón, frito un requesón, frito un requesón. Estás liando ti solo. A bella... Estaba moi unido a súa Sí, abuela. é verdade. Eu non sei ese chaval como vai poder vivir sin súa avoa, Xa. Impresionante. Non imagino que, por certo, unha cousa, desde que marchou o chaval, vexelle menos a túa nai por aquí. Eu na vexo desde que marchou o chaval. E eu hai 4 días que non falo con ela. E como... Mamá. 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 A ver se resbalou na bañera e caeu e... Corre, vai talí e fai os primeiros auxilios. Corre, vai talí. No, porque se encontro morta levo unha alegría que me podo fer... Alberto! No. Deixa estar. Morreu na bañera, que llevar facer? Dame pena que estará a auga correndo e a auga nadando. Pero non. É unha lástima ver a auga correndo que ainda... Pero non pudo morrer na bañera. Que mamá baña os sábados, hoxe é lunes. Eu pensei que non se bañaba por unha persona que lle queda tan pouca vida para que te vas bañar. Ai, de verdade, que pesado eres. eres. Se cando eres unha persona tan adulta, xa non te bañas, que máis che... Coita, vamos alando a nené, preguntámoslle se sabe algo de mamá. Veña, vamos alá, ven comigo. O piso está montado... de Ikea, a todo trapo, Menos mal que estaba a porta aberta, que é diáfano. Nené. Sí, nené. Nené. Sí. Ha de estar Nené. no dormitorio pim pam pam.
Aí a juventud agora colle de todo, dalle igual fruta que verdura, pla, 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 Estou no piso do meu fillo, non estou en la isla de las tentaciones. Toma, toma. Dios. Juventud agora van a lo loco, non como a cando agora van a lo loco, ven xente chupando os dedos dos pés. Eso, Escoita, la nene agora plancha as camisas. Ostras. E por Bluetooth. Pareceme raro, Bueno, pero non está mal se planchar. É Home, raro, por favor, porque que nunca o vin. non planchaba nin os sándwiches. No, sí, sí. Hombre, por Dios, ahora plancha as Sí, camisas. sí, é raro, É raro. E que estará comendo? E comerá como a toda a chavalada, o único que saben facer espaguetis. Espaguetis. Ostras, caldeirada de rape. Ostras, Caldeirada de rap. cousa rara isto, Se fritía os ovos con cuspe. E aparte ten un aspecto precioso. Bastante, que acho. Bastante, Pero pareceme raro, O home vai levar un disgusto cando lle digamos que morreu a súa abuela. Como que Bueno, morreu si súa abuela? morreu, si está viva. Estás inventando, Pero tesoro. bueno. El quería moito a súa abuela, quería como se fora unha persona. Que és tú? Nene! Hostia! Papá, mamá! Pero que facedes aquí? Buah, é que non contaba con vos aquí hoxe, Que alegría me dá ver, por xa, que alegría que viñeron papá e mamá, están aquí, que alegría que está. Sí, Non sabía que traballabas de... sí, fajo o que podo, non sabes? Sí, Somos Somos teus pais. teus pais, viremos cando nos dea a Viremos gana. cando nos dea a gana Sí. a visitar o noso fillo. así sin avisar ni nada, que están aquí. Que estabas pintando algo? No, estaba cos colegas aí facendo cousas. Mira, unha cousa, ven aquí, fai o favor. Dime. E desde cando fas tú caldeirada de rap? Pois a ver, iso... Sabes que pasa? Que últimamente vexo moito o programa de Arguiñano. Sí. Entón, pois andamos aprendendo a cociña de aproveitamento e tal, sí. O sea que agora metes ya a cociña, non? Sí. Sí. Vale, moi ben. Tráenos logo algo, calquera cousa... Sí, queredes un café, Un logo? café mismo, sí. Mira, tú Vale, po traemos chaval, un café. Sentade, por favor. Sí. Carai, está a cousa, o chaval. E mira, meteu a mesa como meten agora nos restaurantes modernos, sin mantel, Sin non? mantel, sí. Que tens que poñer os cubiertos encima da madeira. Puño vos o café, Sí, logo. pon pouco, Recién feito, ademais, Oi. Bueno. Ti queres un caféiño, mamá? Bota, a túa mãe non vou tomar eu solo. No, sí. Non, Así ou máis? non tan cargado. Xa. Cariño, Non vos o gusta? café hai que moelo. E botarle agua. Eu iballe pedir cortado, pero igual me trae a vaca. Sempre o cortado. Eu non vou tomar café, non vou tomar. Quítache o sono, logo? Non, igual me quita un empaste. Sí. Más que o son igual me quita un empaste. Sí. No, que a mí gustame así, crocante, ás veces, Que é non isto? sabes? Para. Que é? Que é isto? Tiña espetado no cu, carallo. Isto que é? Eso... Hostia, pero ahora faz calceta. No, é que... Non Os vos... avances que hai no sexo hoxe en día... Falas. A ti estás obsesionado.
Que? Isto é facer calceta. Para calcetar? É daqui. No, é que non vos contei, pero é que estou facendo... non vos contei que son banderilleiro agora, sabes? Como pos touros e eso, non sabes? Estou facendo un curso. Eres torero? Ando niso e para a semana empezamos xa co tema da veleta, non sabes? Como, ole! Creo que é muleta, pero se o toreas ca veleta igual o mareas máis, igual vai millón. Xa. Sí. Pois, xa que non queredes café, vou a ver se vos traigo unhas galletas. Trae algo de picar, vale? Sí, Calquera cousa. vale, vou. De picar, Sí, o que sí. seña. Sí. Daste de conta, non? Home, Perfectamente. planchou unha camisa, fixo unha caldeirada, ten calceta. A ver, Secuestrou a vella. Marchou da casa, levou a túa nai tamén, levou a súa abuela e agora tena traballando para ele. ai, Tena secuestrada. correcto. Hai que esperar a ver se hai suerte e pide moito rescate para que non podamos pagar. Para picar teño isto. Son palillos. Sí, Ah, bueno, para picar son. o queixo traere de vos. Ti eres un sinvergüenza. Bueno, modo non arranque la... Eres un sinvergüenza. Secuestraste a tu abuela. Date calao. Secuestraste a tu abuela. Secuestraste a tua abuela para que che fixera todas as cousas da casa. Pero, que dis, mamá? Tes unhas cousas rarísimas Que na cousa cabeza. rarísima que son tua nai parintero. Deixa-me a mí, Eu non fixen eso, que dis? Deixa-me a mí, tranquilo, deixa-me a mí. Secuestrache a vella, non? Na quero volver a verla? No. Que sea a última vez, Vale? Sí. Venga. Aparta, ¿dónde está tu abuela? Non está. Eu que sei, non a collín. ¿Dónde está tu abuela? No Te sé. estoy preguntando que me estoy poniendo nerviosa. Abuela! Abuela! Desde que llegaste ya no vivo llorar. Vivo engañando, Que tal? vivo soñando. Estaba aquí. Que tal, abuela? Ai, meu neno. Moi ben. Que dices? Algo comín. Ai, tomaches o café? Sí. Que Sí, pena. meu ben. Eu non sei o que comería. Que tal, sogra? Mamá, Que pena me dá vela así, en persona. estate calado. A ti pareceche normal? Seguir malcriando ao teu neto como estás facendo? Non. Por favor, pasa para a casa, Deixa, tranquilo. Pasa para a casa. Espera un pouco, deixa, non te pares con tua nai. Non. Mire, cariño. Escápame. Miña sogra, por que non quere vir para a casa? Non quero ir porque tú és un túzaro. Está con nos Xoan Fornas. Un anuncio e dámosles unha gran sorpresa. Un anuncio.